Connosco saben que cada xoves está Alberto Fernández, que leva o espacio dedicado ao campo, e antonte a Consellería de Agricultura presentou a valoración da campaña de loita contra incendios, que este ano é altamente positiva. É o tema fundamental do que vai falar Alberto Fernández, que tamén conversa e fala das persoas que traballan na extinción de incendios forestais. Adiante, Alberto Fernández. Ola, moi boas tardes e saúdos de benvida a este espacio semanal que cada xoves está con todos vostedes no panorama de Galicia, aquí en Televisión Española en Galicia. Hoxe, en efecto, imosles a falar a todos vostedes dos incendios forestais, ou millor dito, e toquemos madeira, nunca millor dito que nesta ocasión, da ausencia da falta de incendios forestais. Ímonos ocupar en primeiro lugar de adiantarlles a vostedes algunha cifra do que está sendo esta tempada en materia de incendios forestais comparativamente co mismo período de tempo do ano 1987. Despois entraremos nun tempo de entrevista para conocer a valoración que se fai deste estado de cousas desde a Consellería de Agricultura. Según os datos facilitados pola Consellería de Agricultura, o número de incendios registrados na nosa comunidade desde primeiros de ano ata o pasado día 21 de agosto foi de 575, cifra que supón a terceira parte dos sinistros contabilizados no mesmo período de tempo do ano anterior e que foron de 1.800. O monte queimado equivale a un quinto da superficie arrasada polo lume no ano anterior. Os incendios afectaron a un total de 3.400 hectáreas, das que 2.100 eran de superficie arbolada e as restantes 1.300 de superficie rasa. Por provincias, a distribución de incendios foi, ata o pasado día 21, a seguinte: 276 en Pontevedra, 108 en Ourense, 72 en Lugo e 119 na Coruña. Máis de 3.000 persoas dependentes da Consellería de Agricultura constitúen os medios humáns na loita contra o lume. A esas persoas hai que engadir outras 2.500 que aportan os concellos e tamén as comunidades veciñais con subvencións da Consellería. No capítulo económico, a consignación presupostaria para facer frente aos incendios incrementouse este ano nun 30%, chegando aos 1.150 millóns de pesetas. Desa cifra, 980 millóns son fondos propios da comunidade e os restantes 170 proceden da aportación do Instituto para a Conservación da Natureza. Ese presuposto serviu, entre outras cousas, para prestar axuda económica a 123 concellos e 33 agrupacións de montes veciñais en Mao Común. Ben, pois hasta aquí eses datos que lles facilitábamos a vostedes nese informe previo. Entramos xa no anunciado tempo de entrevista. Boas tardes, aquí en Buargo, director xeral do Forestal e Medio Ambiente Natural da Consellería de Agricultura. Hola, boas tardes. En primeiro lugar, a valoración, o balance xa apareceu nos distintos medios de comunicación, tanto onte como hoxe, é positivo. A que se debe ese optimismo? Quizáis pódese falar de un desenvolvemento positivo, favorable desa campaña que se dá en chamar, en terminar xuntos contra o lume? Bueno, vamos a ver, digamos que o balance hasta estes momentos sí podemos considerar que é positivo. Eu diría que de todos xeitos estamos neste momento a mitad de campaña prácticamente, hai que ser, vamos, prudentes en la valoración dese optimismo. Eu diría que non se pode baixar a guardia e que hai que seguir na línea de estar permanentemente atentos e, bueno, tendo en conta as cifras hasta ahora, volvo a repetir, sí que se pode ser moderadamente optimista, pero eu entendo que a valoración definitiva hai que facela a final da campaña, cando remate a campaña, e isto pode ser un adianto.
Ben, si esa campaña institucional e os medios, digamos, as novas líneas de axuda a concellos e a comunidades de veciños, onde a resposta foi unha resposta moi positiva, tendo en conta que é o primeiro ano que se pon en marcha, pois demostra que hai unha maior sensibilización por parte da sociedade neste tema. A campaña de Xuntos contra o Lume, esa campaña institucional que quere reflexar de alguna maneira a idea que hai na Consellería de Agricultura de que a problemática dos incendios, como xa comentamos en este mismo sitio ao principio de campaña, se non recordo mal, eu comentaba que é un problema da administración autonómica, que tamén é un problema da administración local, que é un problema da administración central, pero que tamén é un problema de toda a sociedade. Entonces, en ese sentido, en ese Xuntos contra o Lume queremos, digamos, facer partícipe a poboación, a sociedade no seu conxunto, de que, bueno, que todos temos que estar aí, e penso que, bueno, é a idea dar esas novas líneas de axuda a concellos e comunidades de veciños, de alguna maneira van por ese vieiro. Pero, repito, moderadamente optimistas, esperando a facer a valoración ao final da campaña. Son unos datos que avanzamos, digamos, de alguna maneira para decidir tamén a sociedade de que si realmente seguimos por este camiño podemos ganar unha batalla que era un mal que se viña arrastrando durante moito tempo e que poden ser estas que poñemos en marcha como novas algunhas das vías de solución para atallar este mal. Efectivamente, señor Buargo, a propósito desa entrevista que vostede fai referencia que mantiñamos aquí antes desta época estival na que nos atopamos de cheo moi favorablemente o que se ve, cando menos en canto ao que se refire a esta materia de incendios forestais, falábamos da importancia de que colaboren os distintos sectores sociais. Pero agora, neste momento que estamos xa sobre a marcha, nese capítulo de valoracións, é positiva? Dase realmente esa colaboración dos distintos sectores sociais? Bueno, como comentaba, destas axudas que se puxeron en marcha, digamos, por primeira vez este ano, el que haxa 33 comunidades de montes veciñais que se acolleran a elas, fundamentalmente na provincia de Pontevedra, onde se fixo unha maior difusión, e que esperamos que para o próximo ano, que vamos a seguir en esa línea, porque parece unha línea positiva, e vamos a seguir por aí, e vamos a incrementar, esperamos que haxa máis incremento de comunidades que se acollan a ela, os 123 concellos que entraron tamén por primeira vez e que están prestando unha labor importante, demostra que efectivamente hai unha participación social. Nos partes de incendios que vamos recollendo diariamente, os incendios que hai, pois hai, digamos, unha participación veciñal, probablemente non todo alta que se debera en xeral, pero hai participación veciñal estimable, o sea que sí que empeza a haber unha sensibilización. Eu tamén me gustaría reseñar aquí, porque penso que hai que decirlo, porque moitas veces non se ve, a labor que está facendo o personal da Consellería. O sea, é unha labor moitas veces callada, unha labor moitas veces que non se ve, pero que é unha labor de unha gran eficacia e moitas veces de un traballo duro non exento de riscos. O sea, que moitas veces estar nun lume comporta unha serie de riscos importantes, e o personal da Consellería está traballando duramente e con unha gran dedicación en estos temas, bueno, como sempre, o sea, pero que penso que é importante decirlo tamén aos medios e que a sociedade o sepa, vamos, e que se reconoza eso. E ese incremento presupostario de alrededor do 30% que comentábamos antes no vídeo que precedía a esta entrevista é suficiente, señor Buargo, ou polo contrario está previsto incrementos maiores nos exercicios próximos? Bueno, de cara, sobre todo, pregunto yo, sobre todo no contexto do que usted nos falaba, de que está previsto conceder maiores axudas a un maior número de concellos, non? Sí, o sea, dada a resposta que hai, o que vamos a tratar nos próximos exercicios presupuestarios, no próximo exercicio presupuestario, é seguir incrementando as axudas, fundamentalmente no número as comunidades de veciños e aos concellos que voluntariamente se queran acoller para defender o monte. E, lóxicamente, tamén trataremos de mellorar e dotar presupuestariamente mellor aos nosos propios servicios e ao personal da Consellería. O sea, penso que a loita contra o lume hai que irla tecnificando cada vez máis, e aí onde tamén temos que, como administración, temos que poñer, digamos, pola nosa banda algo importante. En cuanto a financiación da administración central, contamos con este ano con esos 170 millóns de pesetas de Instituto Nacional para a Conservación da Naturaleza, e esperamos, tenemos a seguridade que se van a incrementar tamén para o ano que ven. Eso é, digamos, ademais dos medios aéreos que temos por parte da administración central, e que, bueno, tamén esperamos que se podan ir incrementando.
o que están dando un resultado moi bo son os helicópteros de actuación inmediata, que o ano pasado había 2, este ano hai 3, un máis na provincia de Pontevedra, que prácticamente cubre toda a provincia e que está sacándose e está tendo un gran rendimiento. Bueno, todos sabemos que os incendios é fundamental o chegar de unha maneira inmediata, o sea, no momento que se produce o lume, que ali haya xente, e o helicóptero é un medio de transporte inmediato de personal, digamos, de intervención inmediata. Sí, permítame facer un paréntesis, señor Buargo, para decir aos nosos telespectadores que dentro de uns poucos momentos en que rematemos esta entrevista terán precisamente a oportunidade de ver nas súas pantallas a forma de funcionamento, a mecánica de funcionamento de un destes grupos de traballo que veñen prestando servicio en 4 puntos distintos da nosa comunidade autónoma, concretamente na base dos Milagros. Unha última cuestión, o factor climatolóxico. Parece que o factor climatolóxico foi favorable en canto a ese balance, en canto a ese resumo do que é o fenómeno incendiario ata agora. Sin embargo, podríase volver en contra. Bueno, vamos a ver, hai unha cuestión que é clara, que está na mente de todos, digamos, hasta o 20 ou casi 20 e tantos de xulio, pois evidentemente tuvimos un verán húmedo e chuvioso, unha primavera tamén de unha gran humedade chuviosa, en cambio o mes de agosto pois xa, digamos, temos o tempo de calor habitual no verán. Entonces, durante todo o mes de xulio e os primeiros días de agosto, pois sí, efectivamente foron favorables as circunstancias meteorolóxicas. En este momento estamos en unha situación de normalidade en ese sentido. Evidentemente hai unha cuestión, esa situación de humedade e de temperaturas templadas favoreceu a presencia no monte de máis material combustible, e isto, pois, de alguna maneira aumenta os riscos de incendio. Bueno, é certo, hasta determinado tempo do verán hubo un factor climatolóxico que favoreceu de alguna maneira a non presencia de incendios. Levamos unha tempada xa máis larga na que realmente estamos en unha situación de normalidade. Bueno, eu volvo a repetir o que dixo en principio, sin ser optimista, digamos, moderadamente optimista. Desde logo, o que sí que está claro é eso, non se pode baixar a guardia, hai que seguir permanentemente alerta. Quero facer desde aquí, desde televisión, unha chamada a toda a sociedade que siga na línea desta hora de colaboración, de alerta e de ir á prevención e á extinción, que eso é a clave. O sea, non nos engañemos, a clave fundamental dos incendios é a colaboración ciudadana. Sin eso, por moitos medios que poñamos, é moi difícil. Entón, aí é onde penso que está, digamos, a solución, a concienciación, digamos, da sociedade en xeral, que, bueno, a batalla e o lema de Xuntos contra o Lume quere decir exactamente eso. Moitas gracias por estar connosco, señor Buargo. Acompañounos don Xaquín Buargo, director xeral do Forestal e Medio Ambiente Natural da Consellería de Agricultura. Gracias, boas tardes. Moitas gracias, boas tardes. Como xa lles adiantábamos a vostedes, xa para rematar este espacio de labregos adicados monográficamente ao tema dos incendios forestais, imos amosarlles a todos o funcionamento práctico, o funcionamento cotián desas 4 bases operativas contra o lume que funcionan en Galicia, que son as de Morrazo en Pontevedra, Becerreá en Lugo, a de Santiago e a dos Milagros en Ourense, que é a que vamos coñecer algo máis a través desta reportaxe. A base dos Milagros está situada nas inmediacións do santuario do mesmo nome no concello ourensán de Baños de Molgas. Todos os que a compoñen, obreiros, capataces, mecánicos e enxeñeiros, están en contacto permanente cunha rede de radio desde a que se coordenan as distintas actuacións por terra e aire. 2 brigadas de homes dispostos a combatir o lume ali onde se declare están sempre listos para desplazarse cando sexa necesario. Contando coa pericia e profesionalidade dos pilotos dos helicópteros, que o pasado ano e soamente nesta base voaron 130 horas, deben ser os primeiros en chegar ao lugar do sinistro, onde máis tarde recibirán o reforzo de outras brigadas transportadas por terra. Bueno, la brigada la componen 6 obreros y un capataz forestal, aparte del ingeniero encargado de la base, que suele ir casi siempre a los incendios. Entonces, la especialización, por decirlo así, de alguna forma, son los obreros trabajando, el capataz dirigiendo
y el ingeniero que acompaña a la brigada un poco para coordinar todos los medios, por si tiene que haber medios aéreos en apoyo o el helicóptero tiene que ir a buscar alguna otra brigada, otro punto. Entonces siempre coordinarlo un poco y estar siempre al tanto de qué es lo que ocurre en cada momento de la situación de fuego. Muchas veces también lo que ocurre es que te tienes que hacer cargo de un poco convertirte en el jefe de extinción cuando no lo hay. Aunque por lo general siempre suele haber ya alguna persona por allí o llega después, que es el que conoce realmente el monte y el que un poco nos aconseja qué es lo que tenemos que hacer. Mientras vemos las imágenes del trabajo de la brigada, ¿podría explicarnos en qué consiste ese trabajo? Bueno, el trabajo consiste en abrir una línea de defensa. Una línea de defensa es, como por decirlo así, es un cortafuegos pequeño de 1 metro, 1 metro y pico de anchura. Entonces lo que se pretende ahí es, una vez que llegue el fuego, que quede retenido y que se le pueda atacar con medios manuales, como son batefuegos, mochilas extintores. Entonces lo que es muy importante es dejar el suelo lo más limpio posible, que se aproxime lo más posible al suelo mineral, o sea, que no haya ninguna capa orgánica que pueda arder o pasarse fuego por fuego de subsuelo, que no pueda existir nada de esto y en el mínimo tiempo posible, claro. ¿Se ha demostrado que es efectivo el procedimiento? Pues sí, es uno de los procedimientos tradicionales, podríamos decir, de combate contra incendios. O sea, se lleva utilizando muchísimo tiempo cuando no se puede entrar directamente al fuego, cuando no se puede hacer un ataque directo. Esto sería un ataque indirecto, o sea, sería esperar al fuego en una zona que tú ya has preparado previamente porque te es favorable por la situación que sea, porque el matorral está menos espeso, o porque hay más piedras, por lo que sea, por condiciones naturales o porque tú las hayas creado, y entonces intentar parar el fuego ahí. En principio diríamos que dentro de la estrategia de lucha contra el fuego, este sería un primer nivel, el de la actuación directa de estas brigadas contra el fuego, ¿no? Sí, nosotros tenemos 2 cuadrillas aquí en la base, entonces se reparten en turnos de 6 horas a lo largo del día. Entonces nuestra intervención debe ser inmediata, conocer un incendio y llegar allí los primeros con el helicóptero. Si lo podemos apagar, lo apagamos. Y si necesitamos más fuerzas, pedimos por las emisoras que nos manden cuadrillas de tierra o vamos a buscarlas y las transportamos con el helicóptero hacia el fuego. Si vemos que el frente también es muy grande, podemos aconsejar a la central de Orense que pidan los hidroaviones a la Bacoya, a Santiago. Gracias, Alberto Fernández. Foi o seu espacio de cada xoves, Labregos. Onte falábamos do peche do Comité de Empresa do xornal coruñés El Ideal Gallego. Como temos que contalo todo, decirlles que onte, a primeiras horas da noite, concluíron o seu peche porque xa entablaron diálogo, un acordo, chegaron a un acordo inicial co representante